A quinta edición do Comercio na Rúa celebrado na Pobra do Caramiñal e organizado polo Centro Comercial Aberto de An resultou todo un éxito. Herboristerías, téstil, calzado, complementos, deportes e outras variedades de establecementos achigaron os seus produtos aos consumidores do 5 ao 7 de agosto na Pobra do Caramiñal. O motivo era a celebración do evento o comercio na rúa, o cal tiña dous obxectivos fundamentais. En primeiro lugar, achicar o produto ao consumidor e, en segundo lugar, dar a coñecer novos establecementos que abrirán pronto as súas portas. Así mesmo, fomentouse a integración coa incorporación de 10 mozos e mozas do CAT, Ámbar e amigos participantes dun curso de formación. Estes foron os encargados de participar na montaxe da feira o Benres. As boas temperaturas non mermaron a afluencia de xente esta cita, que foi especialmente boa durante a xornada do sábado. Ademais, o tramo que rexistrou o maior número de asistentes foi a última hora. Pola súa banda, os comerciantes quedaron moi satisfeitos, xa que as ventas foron moi boas, incluso o mellor que as do ano pasado. Polo tanto, non resulta extraño que o balance sexa positivo. A cita complementouse con actividades varias, como un DJ que amenizou as noites do Benres e do sábado, así como o sorteo dunha tablet todo domingo. As rifas repartíronse entre as primeiras compras e o número agraciado resultou ser o 159.